Había unha vez un bosque e no bosque había unha casa. Na casa vivía un neno chamado Pedro. E con el vivía o seu avó. Pedro tiña moitos amigos que tamén vivían no bosque. Eran o Paxaro, o Gato, e o Pato. Alí vivía tamén un enorme lobo que quería comer aos amigos de Pedro. Un día, Pedro saíu da casa. E púxose a xogar cos seus amigos. Saudou ao Paxaro. Saudou ao Gato. E tamén saudou ao Pato. Estaban divertíndose moito cando escoitaron un ruido entre as árbores. De pronto apareceu o lobo, que abría a boca amenazadoramente. Pedro meteuse na casa. O Paxaro voou ata a árbore. O Gato agachouse detrás dunha roca. E o Pato saíu do estanque e empezou a correr. Entón, o lobo perseguiu ao Pato. O Pato corría. O lobo corría. O Pato corría máis. O lobo corría máis. O Pato corría moito máis. O lobo corría moito máis. Ata que de pronto o Pato desapareceu. Pedro e os seus amigos pensaron que o lobo comera o Pato. Entón decidiron coller unha corda para cazar ao lobo. O Paxaro voou arredor do lobo. E Pedro, coa axuda do Gato, fixo un nó atándolle o rabo coa corda. O lobo estaba atrapado. Estaban pensando que ían facer co lobo cando escoitaron moi lonxe, os disparos dos cazadores. Moi lonxe. Cada vez acercábanse máis. E máis. E máis. Ata que chegaron xunto a eles, dispostos a cazar ao lobo. Non disparedes, dixo Pedro. Se acabou
levamos ao zoolóxico. Todos estaban moi contentos. Pero entón saíu da casa o avó de Pedro. O avó díxolles que non deberían estar tan contentos porque ali faltaba alguén, faltaba o pato. Faltaba o pato. Entón, todos puxéronse moi tristes. Tristes todos, moi tristes. O avó triste, o paxaro triste, Pedro triste, o gato triste, os cazadores tristes. Ata que de pronto escoitaron ao pato que falaba alegremente. Non podían creer o que vían. O pato estaba vivo. Estaba vivo. Entón todos puxéronse moi contentos. Moi contentos. Bueno, todos non, porque había alguén que estaba moi triste. Era o lobo que estaba moi triste, porque nunca máis sería libre. O lobo nunca máis sería libre. E colorín colorado, este conto está